Grazas, señor Feijóo, quedou moi claro que vostede, efectivamente, o mellor homólogo do señor Rajoy non vai a dar a cara, agóchase, porque estes papéis non son da Alternativa Galega de Esquerda, son de un xuiz que se apelida Ruz e que están a decir algo bastante grosso. Vostede quere decir que o señor Ruz está aquí instigando ou responsabilizando os funcionarios públicos de Galicia? Non, está responsabilizando a unha trama, a asociación ilícita do Partido Popular con unha trama que semella ao padrino, señor Feijóo. Vai a dar a cara sobre isto ou vai a seguir agochado? Si se agocha é porque detrás de si hai cousas. Supoño que o señor Rueda tamén, porque falan de aquí cousas moi interesantes sobre Pontevedra. Supoño que tamén, si compareceran, non o podían explicar. Pero mire, señor Feijóo, aquí, folio 24, particularmente Galicia, é moi interesante, porque ACS aportaba un milloncito de euros semella que o ano, cousa pequena, é dicir, vostedes atacando os traballadores, insisto, aos pensionistas e a nos roubándonos. Pero tamén moi interesante, FCC nos daba aquí, di, ata 12.000 euros o mes, 50.000 euros o mes, suma e sigue. Pero este folio moi interesante, é da causa Bárcena, señor Feijóo, estamos personados, non cometemos delitos, xa o sabe, xa seguramente. Di algo moi interesante, as empresas siguen a axudar as empresas, señor Feijóo. Vamos a ter os contratos que lle pedimos, eses que destruíron con ese error magnífico que vostedes tiveron a ben en entregarnos a esta portavoz, eses que se foron froito dunha inundación e se destruíron, nos van a entregar os expedientes concretos das persoas responsables que decidiron destruirlos? Ou a inundación é tan severa, señor Feijóo, que non lle queda máis remedio que agochar e desaparecer desta causa? É vostede un maestro do escapismo. Pero mire, a cesta das mazás do Partido Popular de Galicia está pobre, señor Feijóo. Está pobre. E como estamos diante dun auto de un xuíz que di cousas moi graves, sería convinte que se vostede non ten nada que agochar, compareza nesta Cámara e efectivamente lle explica aos galegos e as galegas que está pasando no seu Partido Popular. A familia, señor Feijóo, a familia do Partido Popular, a mafia.